O titular da Xunta mantivo a mediodía unha reunión co presidente da Cámara de Deputados do Uruguai, José Carlos Maía. O responsable do goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, valorouse durante unha reunión co presidente da Cámara de Deputados do Uruguai, José Carlos Maía, a confianza do seu goberno nas empresas galegas para facer infraestructuras de primeiro nivel no país. Y es que tenemos emprendedores gallegos que están trabajando en Uruguay, tenemos también uruguayos que están invirtiendo en Galicia. Nuestra relación de importaciones y exportaciones es una relación que queremos seguir manteniendo. Queremos seguir invirtiendo en Uruguay. Queremos también, para todo lo que el gobierno uruguayo nos demande, poder colaborar las empresas gallegas con infraestructuras y con actividades económicas en Uruguay. Deste xeito, Feijóo trasladou a satisfacción de que dúas empresas galegas do sector da construción fosen adxudicatarias dun contrato en materia viaria, que suporá un potente investimento de 400 millóns de dólares. Así mesmo, e á espera de que se peche o contrato, o titular da Xunta salientou que esta obra forma parte do proxecto de infraestructuras do país, presentado polo presidente da República Oriental do Uruguai, Tabaré Vázquez, o pasado mes de novembro en Galicia. Ao longo da xuntanza, Feijóo incidiu na disposición de Galicia para seguir colaborando co país suramericano, tanto no eido das infraestructuras como noutros sectores. O presidente da Xunta referiuse á solvencia da comunidade como mellor aval para abrir novas oportunidades de negocio co Uruguai.